O Compostela perdeu por 1-2 ante o Palencia en partido adiantado a tarde do sábado. Este é un posible penalti na área do Palencia. Medo quen toca John defensa rexeita Camán. Observamos a seguidamente a repetición. É un centro pola esquerda do Compostela, Melo que salta, John defensa, toca Camán. O árbitro non señalaría nada. Ola vai ser unha gran ocasión de Cantarutti. Melo en saque de banda, o balón chega a Cantarutti, pero Casado rexeita moi ben e Camacho envía a córner. A falta que lanza Cantarutti, Briones toca de cabeza e Zurdo manda alto por encima de Casado. Ven o penalti do gol do Compostela. E Moure e Casado salen os seus pés derribando. Briones mete a Moure. Este interno na área e Casado derriba o dianteiro centro do Compostela. Protesta dos xogadores e Melo lanza pola escadra esquerda de Casado. 1-0 para o Compostela. Lanza Melo e gol. Alegría de Melo. Ven o empate do Palencia. Xogada pola dereita, Moreno sobre Raúl. Este cede a Camacho, que canea Zurdo e bate moi ben a Borxa pola súa dereita. Na repetición observamos como dianteiro centro Raúl, o número 7, que estuvo moi ben durante o partido, cede a Camacho este bate dun gran tiro a Borja. Córner que lanza Moreno, toca un dianteiro e Rui Sánchez solo bate a Borja. 2-1 para Palencia. Na repetición observamos como Rui Sánchez solo totalmente libre de marcaxe bate a Borja. Última oportunidade de empatar do Compostela. Moure xoio diante do porteiro e dispara moi floxo ante as mans de Casado. Final do encontro e dos negativos máis para Compostela.